O emprego das TIC na escola é importante, é fundamental. Mais que o preocupante do emprego é o uso que se lle dá, non? Mais que utilizar moito cacharro, é como se utiliza. Utilízase dun xeito activo, porque parece que hoxe en día as TIC é un sustituto de casi de xogo de entretemento, un sinónimo de, bueno, poñemos esta tablet ou este portátil a un neno ou unha nena e xa está entretido, non? Darlle un uso creativo. De ferramenta, é unha ferramenta para construir, para decir, para expresarse. Unha ferramenta, ademais, áxil, unha ferramenta que aos nenos lle gusta, que están afeitos. E unha ferramenta que sempre hubo na escola, pero que afortunadamente agora son máis asequibles, son máis doadas. Non podemos estar de costas ás TICs. Hai que eliminar igual esa idea de extra, de... Sen dúbida. Concepto así, propina, de claro, chegar e decir, bueno, pois agora damosche aí un... Non é un engadido, forma parte intrínseca do aprender de cada día, ten que estar aí, é absolutamente necesario o seu uso e ademais facilita traballos que antes estamos facendo neste momento traballos que eran inviables hai 5 ou 10 anos, con un custo económico non moito maior e sin inventar tampouco a pólvora, son cousas que estaban ali, non? Tamén é certo que no día a día da sociedade está internet, están os ordenadores, a escola non pode estar de costas a eso tampouco. Non, e dá gusto a veces, recordo a semana pasada cando se fixou aquilo do telexornal con aquela compañeira en prácticas, Susi O'Mill, que prazer, bueno, ti que estabas ali moito con elas, que colaboraches moito, recordarás a aqueles nenos. Un telexornal de fin de semana, non? Con todas as novas escritas por eles, os seus correspondentes, unha pasada, absolutamente serios, formais, moi profesionais, sentindo aí. Eu acórdome que traballaban cun teleprompter, entonces ao principio, claro, ter que ler, a vez que trataban de ser, e enseguida se veían e se acollían eso, non? Porque lévano moi ben. A vez era increíble como aprendían, como todo o tema de resumir, eles mesmos eran críticos, despois se veían os conceptos máis técnicos, como do croma, non? Estamos aquí grabando precisamente na biblioteca e ao principio decían, pero como non entendo, non? Que me vas a gravar cun panel azul detrás, e despois cando veían enseguida collían, non? E logo ten tamén ese espello para ver a túa avaliación, porque iso é algo fundamental, que se nos escapa moitas veces na escola, que a avaliación fai no profe e para o neno se convirte, pois, a veces desgraciadamente nun número, e aí eles son esa é a rúbrica, a auténtica rúbrica que se fan eles a sí mesmos, son críticos serios, e son capaces de repetir unha toma porque non lles gusta como acae, non? É que as TIC deberían de estar totalmente incluídas no currículo. Home, hai que pelear. Nós este ano intentamos xa introducir os talleres de radio en cuarto e sexto, e esperemos que sea o principio dun camiño que ha de levarnos a facer as cousas cada día un poquinho mellor. Claro, moi interesante. Fai anos non era tan fácil, igual, non era tan sinxelo, non? Mercar... Ui, antes sí, recordo
xa teño moitos máis anos que a ti, pero nunha escola na que estivemos que queríamos montar unha emisora de radio, bueno, nos que pediron a antena externa moi alta, sacar permisos de industria, tiñamos problemas de interferencias, bueno, Claro. ao fin, e bueno, eso como moito conseguías unha emisión efímera que só duraba os minutos que duraba, era absolutamente impensable o de hoxe, que ademais dese en podcast podes estar escoitando a radio, igual que facemos nós coas emisoras comerciais, aquí coa nosa cara cola radio, calquera persoa en calquer lugar do mundo pode escoitala. Que sinxelo foi, non? Chegar, comprar a mesa, enchufar o ordenador e funcionaba. Hubo un traballo que tú participaches moito e outros compañeiros detrás, pero parte que máis, deu o seu froito. a parte máis técnica, non? A parte que técnica foi sustitúese toda esa historia, chegamos ali ese día, acórdome. É un milagro. Facendo aquel vídeo explicando como funcionaba milagro, a radio. Moito máis doado, moi da gusto. Eso tenos que animar tamén a non lle ter medo a cacharrada, porque o problema non está na cacharrada, o problema está en que teñamos claro que queremos decir e que medios podemos usar para decirlo, e os alumnos enténdeno enseguida, que é unha forma nova de expresión. Que é un traballo con dignidade, sí, non? O neno, claro, iso é fundamental. Sí. O traballo, se non é digno, se non é honrado, convírtese nunha pantalla baleira, e iso non é camiño de futuro.